Imos xa con ese Atlético de Madrid 1, Coruxo 1. Oitava xornada sen perder do Coruxo, que iso lle fai estar moi tranquilo na zona morna da táboa. No 30 vaise producir un penalti, aí o temos, de Costas en Noguera. Hai 2 penaltis neste partido, o colexiado está perfectamente situado nos 2. Este se me lla claro. Este parece moi claro, aparte estaba tan pertiño o colexiado. Transforma Fer 1-0. Adiantábase dese xeito o Atlético de Madrid B. E hubo que agardarse ata a segunda metade, minutos de 75, ocasión de Vítor Besada. Consegue ir rexeitar máis ou menos o porteiro e penalti sobre David Pérez. Prácticamente no mesmo sitio. Sí. Curiosísimo, situación. Marca Costas 1-1. Quedaban pois todavía 15 minutos de partido. É verdade que puido chegar un gol máis para cada un dos dous equipos. Estiveron perto os dous conxuntos. O Atlético de Madrid ve con esa cabezada de César, e pertiño aí da escuadra, e mira o que erra no 94 Zurbano. Vaya agasallo. Puido estar aí a vitoria do Coruxo, que ao final sacou un punto da cancha do Atlético de Madrid B.